Mañá mesmo abre o prazo para reservar praza en calquera das visitas guiadas que oferta o Concello de Ribeira a Sálvora durante o mes de outubro. Serán todos os sábados e un domingo en horario de mañá, con saída dende o Porto ás 10:30 e regreso ao redor das 2 da tarde. Serán visitas guiadas para todos os públicos, temos dende infantil ata os máis maiores. Serán visitas cun total de 100 persoas, como xa dixen, eses sábados e un domingo de outubro. E, por suposto, serán divididas por grupos para que sexa, obviamente, máis cómodo e máis enriquecedor para todos e todas. As visitas serán de balde e incluirán un percorrido guiado para dar a coñecer os elementos naturais e patrimoniais que agocha a illa. O programa denomínase a Illa de Sálvora de Ribeira ao Paraíso. É unha actividade que facemos por primeira vez no Concello de Ribeira, onde pretendemos desenvolver durante todas as fins de semana de outubro visitas guiadas á Illa de Sálvora para coñecer tanto os valores ambientais, culturais como etnográficos da propia illa. A natureza é a protagonista, pero o fío condutor van a ser as lendas, e igual que a promover a sustentabilidade do propio territorio e a promoción do uso da lingua galega. Nese sentido, gustaríame destacar que vamos a facer 5 visitas, cun máximo de 100 visitantes en cada unha delas, por tanto, chegaremos a 500 persoas que van a poder visitar Sálvora completamente de balde, e onde van a facer tamén uns percorridos tanto do Pazo como da aldea, como do propio entorno natural, e coñecer as lendas que se desenvolven na illa, así como a súa historia, co protagonismo do Santa Isabel, co afundimento dese buque nas nosas costas. Os interesados en participar xa poden contactar co Departamento de Medio Ambiente ou reservar de xeito presencial na Casa da Mocidade.